Hola, boas noites. Aquí estou con algo que nunca fixen, que é un tutorial totalmente improvisado. Cal é o motivo? Pois que estiven vendo o partido do Breogán e no que durou a primeira parte resulta que se me encheu o móvil de preguntas de xente e todas sobre as mesmas cuestións, que son que non consiguen ver a súa instancia de participación e a súa puntuación no CXT, que non saben como reclamar ao baremo e máis que non sei que pasa coa reclamación das publicacións, que parece ser que non se pode facer, vale. Entón vou intentar facer o máis rápido posible, xa vos digo, sen guión ningún, dar resposta a todo isto nun vídeo para publicar no grupo e non ter que contestar a todas as persoas que me estás bombardeando con estas preguntas, vale? Entón espero que vexades isto no grupo e máis na canle de Telegram, que será onde o publique. Entón, nada, o primeiro, para todo, tanto para reclamar o baremo como para ver as instancias, o que temos que facer é identificarnos na página do CXT. Eu xa teño aquí a chave 365 metido todo, entón entro. Ben, para reclamar, o primeiro que tedes son aquí as instruccións, vale? Prazos para reclamar. Vale, entón é tan fácil como ir aquí á menú de participación, que xa vos direi onde está, e despois xa nos vai aparecer a opción de reclamar baremo. Pulsamos en reclamar baremo e vais nos abrir unha xanela, pon aquí, onde imos ver todos os apartados para reclamar. Entón nada, facemos as alegacións que consideramos oportunas, pulsamos en guardar e despois di na ligazón PDF reclamacións da columna prazo reclamación resolución provisional poderá xerar o informe con reclamacións que será o que deberá presentar. Vale, como non provei, pois xa veremos despois que pasa porque o vou facer. Entón nada. E despois enviar todo por correo electrónico, ou a primaria ou a secundaria en función do corpo que pertenzades. Vale, entón, primeiro imos con iso, coas reclamacións. Pois nada, faigo o que me di aí, pulsar en participación, escollo o concurso e escoller. Vale, e agora aquí está, aquí á dereita, como vedes, o de reclamar baremo. Entón nada, pulso aquí e, en función do apartado que queirades alegar, pois introducís aquí as vosas alegacións, vale? Vou baixar a todas as publicacións. Efectivamente, algo ocorre aquí nas publicacións que non deixa alegar nada. Será, a ver, isto é a intuición miña, que é un baremo provisional e que igual aínda non están nin baremados siquera eses méritos. Igual aínda están pendentes de baremar, non o sei. De todas maneiras, que faría eu? Eu o que faría sería enviar un correo electrónico a persoal secundaria ou primaria en función do voso corpo e informar pois, de que non vos puntuaron publicacións ou que vos puntuaron mal e que queredes reclamar e non podedes. Eu faría simplemente iso. Por qué? Porque despois, cando saia a resolución provisional, xa ides ver se a puntuación das publicacións está efectivamente metida ou non, e aí, digamos que é o prazo máis oficioso para reclamar, é dicir, cando sae a adxudicación provisional. Entón xa vos digo, eu faría iso, mandar un correo informando simplemente e despois comprobar na resolución provisional, na adxudicación provisional, se a puntuación está ben ou non, e aí sí que reclamaría, e aí sí que seguro que se vai poder reclamar, vale? Eu xa digo, non sei por que pasa isto, eu intuo que será por isto que acabo de dicir, pero bueno, saber non sei. Entón, unha vez que faigades aquí as alegacións, eu vou escribir algo, por se acaso despois non me deixase continuar, pero bueno, malo será. Entón nada, agardades as alegacións, operación realizada con éxito, agora supoño que haberá que volver para atrás, e agora teño que buscar, isto sí que non sei onde está a instancia, porque aquí non é, a ver se é isto, vale, isto tampouco, volvo, entón supoño que baremo, reclamacións, a ver aquí. A ver, vale, en teoría mandoume algo, fixadevos que pulsei en reclamación, supoño que será aí, reclamacións, vou ao buzón de informes, alegación, baremo instancias, 1747, isto é de agora, entón pulso a ver se está escrito que escribín eu aí malamente, que non sei en que apartado era, aquí. Vale, entón, aquí vedes, vale, esta sería a folla de reclamación que tedes que enviar por correo electrónico, vale? Ben, entón xa digo, unha vez cuberta a alegación pulsando aquí en reclamar baremo, onde tedes que ir é aquí onde di reclamacións, vale? Ben, segunda cousa que vou solucionar para toda esa xente que me preguntou como se consultan as instancias. É moi fácil. Pulsades aquí en listaxes concurso, listaxe de instancias. A mí xa me aparece isto directamente, pero bueno, vou vos sair e volver a entrar un minuto para que vexades como sería desde cero, vale? Porque vai haber un paso intermedio que non nos saiu
é que aquí vais a ir se entrades desde cero, vale? Entón, listaxes concurso, listaxe distancias, e este é o paso intermedio que antes non saía porque xa tiña seleccionado o concurso, vale? Entón, nada, simplemente seleccionades o vosso concurso, secundaria, primaria, orientación, que tamén saiu, adultos, o que sexa. Entón, eu selecciono, por exemplo, secundaria. Pulsades en escoller, e agora vedes que aquí podedes buscarvos por DNI ou buscar por corpo e aquí especialidade, vale? Eu que vos recomendo? Pois, primeiro, que metades o voso DNI, o meu é ese, que vos busquedes, que mirades a puntuación que tedes para que vos sexa máis fácil atoparvos na lista xeral, que é o que seguramente queredes mirar todos. Entón vexo que eu teño 34,69, vale. Entón volvo, listaxe e distancias, e agora busco a miña especialidade, busco a... vale, e agora tiña 69 puntos, entón calculo que estarei pola páxina 6, máis ou menos, pois non, máis para atrás, vamos ás 7, 30 e pico puntos tiña, aquí, vale, aquí estou, vale, entón xa me vexo aquí, vale. Despois, vou vos facer un bonus neste mini tutorial que seguramente que non vai quedar tan mini porque sempre me lío, pero o bonus track é que se pulsades aquí, vale, en corpo de participación, profesorado de secundaria, seleccionades, eu que sei, a vosa especialidade e queredes ver as persoas que tedes diante para un centro determinado, vale? Eu vou sacar os códigos do centro da páxina do CADP, vale? Se os tedes vos máis a man, pois sacadelo. Eu sei que están aquí, entón, vale, secundaria. Entón, imaginadvos que quero saber a xente que teño diante pro centro. Vou aquí a Lugo, pois Vilalba, pois Santa Silva. Un saúdo para todos os meus compis dali. Ui, entón nada, copio o código do centro, vale? Meto aquí e vaime sair toda a xente que teño diante pro Santa Silva, vale? Vedes, toda esta xente está pedindo Santa Silva antes que a min. Eu estou aquí nesta posición, vale? E isto sería como se pode ver as instancias ou o que se pode facer aquí, vale? Creo que non me queda nada das instancias xa falei, de reclamar o baremo tamén e das publicacións tamén. Así que nada, espero que vos guste este breve tutorial e nada, vémonos mañá no vídeo sobre unha entrevista que teño na canle a Miguel Abraira que vos recomendo ver porque é unha entrevista na que estou convencido que ides aprender algo seguro. Un saúdo.